A ver. Si suena todo. Bien. Vale. En todo, fíjate, puedes usar de referencia. Sí. Javier, máis conocido por Hash Processor, pertenezco á cooperativa STH, que presenta o proxecto Mutacións Urbanas e que nos traen aquí ata Teo, en concreto a asociación Aspamite, e na cual presentamos o laboratorio DJ Inclusivo. Pediu aos participantes que truxeran as súas cancións, unha selección das súas cancións favoritas. E isto foi o que despois utilizamos para que eles mesmos foran os DJs que na festa que se fixo como colofón e para rematar o laboratorio e tamén coincidindo con estas datas navideñas para celebrar un pouco as vacacións da asociación. Outro grupo, o do centro de día, pusémonos a practicar unha canción navideña, pero un pouco distinta, a ritmo e con ritmas de rap. Hai outra forma de traballar coa música que non sea solo escoitándona e ser un personaxe pasivo, senón un personaxe activo a través da figura do DJ, ser o protagonista. E iso é o que nos dá a música. Tuvemos a oportunidade de compartir entre todos distintas músicas, momentos de baile, de disfrute e de experimentación sonora.